Ola, son Miguel Anxo Ferrambello, estou no Instagram de Beber Leite por un convite que me chegou, mas eso dá igual. Vou ler uns textos propios que, bueno, hai unhas semanas propuxen que a xente me mandase, solicitei que a xente me mandase propostas de títulos para escribir un poemario. Mandástesme unhas 30 e pico ideas de título, aínda que me faltan uns cuantos, poucos, non moitos, a verdad, para acabalo, vou ler uns cuantos dos textos estes agora, así a modo de adianto, porque están locos por ler seguramente, eh? Yonkis de la poesía. Vale, vou ler uns cuantos. Un dos textos, un dos títulos que, vamos, que me propoñían como título, chámase, era Lámpada. O texto que fixen é este. A toa nai é chiculate, o teu pai chiculateiro. A tua nai desinfecta as casolas, o teu pai desinfecta os pucheiros. Turn off the light, marica, tur. Ese era o texto. Outro texto que me caguei en Dios para escribir algo era Alternador de discos. O texto que fixen foi este. Alternador de discos, revista especializada en análise da cousa musical, número 1, ano 2020, precio de balde. Fotografía da capa, cantante con clara empanada mental e cigarro en aspiración metido nun bocoi. Artigo principal, 10 discos para non cortarte as bolas co coitelo de untar durante o confinamento. Listaxe de discos deste artigo principal. 1. Rosalía de Castro e os furabolos do catastro. Disco Albóndegas para que vos quero. 2. Javier Irueta e os que mollan a palleta. Disco Tribote de Maderos. 3. Jesús Palmou e os que falan o chou. Disco Nunca choveu que non sei, que sí, que non, que eu que sei. 4. Romai Becaría e os astros da Abadía. Disco Señor, ten piedad y farlopa. 5. Amancio Ortega e os comisarios da bodega. Disco Nin pés nin cabeza de Turcoglú. 6. Ana Pontón e os últimos do pelotón. Disco Sexo, drogas e retroexcavadoras. 7. Corina Porro e as que beben a morro. Disco Blancón en la cena familiar. Que dá unha horizonte expectativa bastante grande, eh? O Blancón en la cena familiar. 8. María Pita e os que piden guita. Ante todo esto me voy. 9. Roberto Vilar e as violadoras do caviar. O enigma do sapoconcho que se puxo Farruco cando explicaches que non chorabas con calquera merda que botasen na tele. 10. Carballo Calero e as que merendan mero. Disco Cada leito de espinacas pochas. Vale. Outro título que me puxeron era Ven, devórame outra vez. Este juego sona algo. Ven, devórame outra vez. O poema di: No tempo aquel, cando paseábamos libres, dicir "devórame outra vez" xa era triste. Dicir "ven, devórame outra vez" era como un río de mexo. Dicir "ven", dicir "castígame con tus deseos", era igual que nomear o inferno. Ninguén sabía do amor. Cando Azúcar Moreno cantaban, os homes berraban día e noite jaibotas negras e pombas negras. Dicir "que la boca me sabe a tu cuerpo" entendíase demasiado ben. Dicir "mi amor lo guardé para ti" non estaba prohibido. Dicir "Salazar" era a palabra que máis pesaba a pronunciala diante do palco da festa e mancaba o corazón da xente. Cando se perdeu este gran reino, Toñi? Si non conoces a Azúcar Moreno, pues esto. E o último que me propoñíades, que tamén ao mundo, supoño que a mitad da xente que sigue isto son filólogos. Supoño. Xa acabo, que xa levo un rato de tempo. Este texto chámase Calor. Tamén me vai sonar. Di así. Danse clases de calor por licenciados en autobuses repletos, coñecemento sobre chiles, deda pequena contra a esquina da mesa, doutoramento en pachanga en xullo ás 4 da tarde. Prezo asumible, proximidade de oposicións a arrimar o corpo contra o corpo alleo. Cando as matrícula entréganse tisóns e ascuas prendidas, 12 horas semanais, compatibilidade de horarios. Temas sobre historia xeral da calor, que ser erótico administración pública, xestión de temperatura da cacha en entreguerras, concatenación de bochornos na pubertade, queimar, coser ou abrasar, dilema político durante o coito, teoría do deseo no embijo da amante e ximnasia. Non agardes máis, ven reservar a túa praza, Samuel L. París Academy. Ai, Dios mío.